O amarelo nun destes días as escolas infantís de todo o estado como esta de Cambados. As traballadoras do centro sumáronse os mércores de Primavera Amarela, unha campaña coa que reclaman melloras na calidade educativa para a rapazada de 0 a 3 anos. Unha mellora da calidade 0 a 3, que se nos teña en conta como educación, porque se nos ten en conta en educación para a legislación, pero realmente non pertencemos a educación. Entre outras cousas, piden unha reducción das ratios. Aquí traballan 12 educadoras e atenden 110 nenos e nenas. As ratios nestes momentos son unha educadora por 8 bebés, unha educadora por 13 nenos de 1 a 2 e 20 nenos para unha educadora de 2 a 3. Claro, estas ratios non só doblan, sino que en algúns casos cuadriplican as de toda Europa, as da maioría de países da Comunidade Económica Europea. Entón, claro, ti imagínate se ademais de ter 20 nenos, tes 1 ou 2 con necesidades educativas especiais. Esa é outra das súas reivindicacións, máis recursos na atención á diversidade. Ademais, piden formación permanente, parella educativa e tamén horas destinadas á programación do seu proxecto educativo. Na nosa xornada normal estamos 8 horas de atención directa aos nenos e ás nenas, e nesas 8 horas que non paramos de atender directamente aos nenos e as nenas, temos que planificar e organizar a nosa actividade diaria. Nos temos un proxecto educativo, temos actividades programadas cada día. Esas actividades nos temos que sacar tempo nesas 8 horas para poder organizalas, organizar o que vamos a facer, os materiales. E, por suposto, melloras nas súas condicións laborais. Cobramos o salario mínimo, consideramos que é un salario que non está para nada acorde ás funcións que realizamos diariamente. Ademais destes mércores de Primavera Amarela, os que xa se veñen sumando dende hai unhas semanas, este xoves a mañá irán á folga. Critican os servizos mínimos decretados pola Xunta. Dicen que ten que haber unha educadora por aula. Claro, haber unha educadora por aula, os servizos mínimos quedan vulnerados, non existe posibilidade de pechar. Ademais, á tarde, as educadoras desta escola infantil, xunto con compañeiras de centros de toda a contorna, participarán en Pontevedra na concentración convocada a 6 baixo o lema Dignidade pro 03.